Imos ver a mochila Neobull. A Neobull é unha mochila evolutiva. Cando falamos de mochilas evolutivas, falamos de mochilas que medran, vale, segundo as necesidades do bebé, que medran ou encollen segundo as necesidades do bebé. Esta é unha mochila que nos gusta moito porque é unha mochila que se axusta moi ben a bebés a partir dos 3,5 kg, bebés pequerrechiños, é moi intuitiva, é moi doada de empregar. Vou vos ensinar os sitios dos que axusta. Esta é a cintura, e a cintura incorpora uns velcros. Os velcros o que permiten é axustar o ancho do panel, o ancho que necesita o noso bebé, encollendo ata aquí, e estirando todo isto, co cal nos vai dar o ancho que precisamos para bebés recén nacidos, pero tamén para bebés de ata 15 kilos. Vamos a axustar agora para probar máis ou menos ata aquí. No caso dun bebé recén nacido, levaríamolo ao extremo, de acordo? Primeiro punto de axuste. Segundo punto de axuste. O panel, ademais de reducirse en ancho, tamén se reduce en altura, simplemente tirando destas correas. Vedes como se reduce o panel, ademais veredes despois tamén como ao reducir axudamos a manter a postura ranita do noso bebé. Segundo punto de axuste. Terceiro punto de axuste serían as correas que pechan os tirantes na espalda, son estas dúas, podemos subilas e baixalas ao largo de todo o tirante. O tirante é bastante acolchado, é un tirante moi acolchadiño, vou poñer máis ou menos a esta altura para min. E cuarto punto de axuste é o que axusta o tirante, de acordo? O tirante ven, engancha na cintura, de forma que evitamos, ao axustalo, evitamos tirar da espalda do bebé, vale? Neste caso, axustamos a cintura. Bueno, este é o quinto punto de axuste que non vos ensinei. O que ven a cintura no caso de bebés recén nacidos, pero iríamos baixándoa a medida que o bebé vaya medrando. Agora necesitámola bastante altiña. Unha vez aquí, collemos o bebé. Como calquera mochila, eu sempre vos recomendo, antes de nada, poñervos diante dun espello, mirarvos co voso bebé, ver a postura do voso bebé, e no caso das mochilas vamos traer o seu cuíño máis ou menos a metade do cinto, nin moi arriba, nin moi abaixo, senón a metade do cinto, porque deste xeito, cando subamos o panel, vamos a axudar a que manteña a súa postura ranita, e isto é moi importante. Antes de meter o brazo, hai certa tendencia a facer isto, coller o bebé e meter o brazo. Non, o primeiro que facemos é estender o panel por toda a súa espalda, asegurándonos de que cada extremo chega a un xeonllo. Cando nos aseguramos de que está ben estendida, neste caso a correa ben pegada ao voso corpo, que non quede por riba, fixadevos, que non quede por riba da perna do bebé, senón que quede por debaixo da perna do bebé, entón si, metemos un ombro e facemos o mesmo ca outra. Outro ombro. Unha vez aquí, axustamos, vedes? E agora rematamos o axuste. Tiramos da correa no sentido
Fixadevos da propia correa. Non tiramos para atrás, non tiramos para arriba, tiramos no sentido da correa. E o mesmo do outro lado. Enganchamos e tiramos no sentido da correa. Aquí estaría. Para sacar o bebé, simplemente temos que abrir aquí. E se non chegamos, que isto é algo que pode pasar, o que facemos é afloxar neste enganche. Como nos resulte máis sinxelo, ca man contraria ou coa mesma man. Cando facemos, o que conseguimos é que este axuste suba e nos sexa máis doado de abrir. E dende aquí retiramos 1, 2 e listo.